tarde a todos e a todas. Permitídeme que, primeiramente, como é lóxico, felicite o Instituto de Estudos Valdeorreses pola organización non só de todas as actividades que leva facendo e que xa relataron tanto o presidente do Instituto como Santalices. Eu non me vou centrar en iso, centrareime na exposición de hoxe, que creo que nos trae un pouquiño do pasado, que quizáis para moitos sexa un verdadeiro descubrimento, e para outros moitos seguramente é volver a revivir a historia, que parece que hai moitos anos que se produciu, pero que está aí, non? E, por desgraza, e en este entorno de guerra que temos, porque o wolframio é un elemento que está unido á guerra, non? Porque sempre se buscou en períodos de guerra, tanto na Primeira Guerra Mundial, na Segunda, na Guerra de Corea, e foi Valdeorras, de igual maneira que agora Valdeorras se coñece non só polo Godello, sino tamén pola pizarra, e moito antes que o Godello se coñeceu pola pizarra, e somos a primeira potencia mundial en pizarra, pois naquel momento éramos unha potencia en wolframio, e creo que ao redor de ese material pois hai toda unha historia e moitas historias que descubrir aínda, e ese é o camiño, non? Porque, como ben dicía Santalices, Valdeorras non é só potencial podía ser hai 20, 30, 40 anos, pero agora é realidade.